E cales son os seus efectos? O valor do dióxido de carbono na atmosfera pasou de 280 partes por millón na era preindustrial a 379 partes por millón no 2005. E no 2010 ascendeu a 389 partes por millón. Como consecuencia disto, a temperatura media ascendeu 0,7 grados centígrados nos últimos anos. Desde a década dos 70, o incremento foi de 0,15 grados centígrados por década. No que resta de século e dependendo dos distintos ritmos de contaminación que manteñamos O aumento pode chegar a ser de 2 ou 3 grados centígrados Así, este cambio de temperatura supará o maior cambio climático Que sufriu a Terra nos últimos 10.000 anos Que é un montón de tempo Pode parecer vos pouco, pero realmente isto é moitísimo eh, En temperaturas xerais da nosa Terra Algúnas das consecuencias que o Panel Internacional de Expertos, o IPCC, coida que se producirán son as seguintes O aumento do nivel do mar, que en algúns lugares implicará subidas de 4 a 6 metros E isto deberase a fusión de grandes tensións do manto de xeo e de neve que cobre a terra, principalmente a dos polos Entre os posibles escenarios previstos para finais deste século, augúrase a desaparición total dos xeos das rexións árticas Tamén, tamén, prevese impactos nos ecosistemas sensibles ao aumento da temperatura. Nos ecosistemas mediterráneos prevese un aumento das secas. Unha diminución tamén de agricultura en latitudes medias, debido á carencia de recursos hídricos disponibles e a menores precipitacións de choiva. E por último, tamén se pensa que poida influir na acidificación dos océanos.